A renovada Praza de Galicia de Vilagarcía xa é unha realidade. O proxecto supuxo a peonalización da zona e a súa reconversión nun espazo para o paseo e o lecer. O asfalto e os coches foron mudados por vexetación e pola auga, que neste proxecto ten un papel protagonista. Conseguimos, digamos, humanizar ese espacio de conexión entre xa unha rúa peatonalizada como Castelao, que nos permite vir xa disfrutando da rúa, digamos, os peóns dende Vista Alegre, hasta cruzar hacia Rei da Viña, disfrutar hasta o final de Rei da Viña. Nos faltaba ese entronque, a satisfacción do resultado, porque se é verdad que recuperamos un espacio donde antigamente estaba a auga, pois agora de maneira simbólica recuperamos que a auga se deixe fluir con eses pequenos canais e a fonte que acompaña esta humanización. A nova fisionomía da praza caracterízase polos xogos de desniveis e os saltos de auga. Para moitos un deseño fermoso, para outros un auténtico perigo para os peóns. O certo é que escasas horas despois de ser inaugurada, a renovada praza foi o escenario dun contratempo, a caída dunha muller a un dos estanques tras sufrir unha escordadura de nocello. Primeiro lamentar a caída da señora, que se recupere pronto desa dolencia que tuvo, dese torcedura de tobillo. Eu quero pensar que, que pudo haber tropezado contra calquera outra farola ou mobiliario urbano. Si é verdad que se dou aí, evidentemente, eu creo que hai que esperar a que a xente, se é verdad que, así como antes, tiñamos que ter cuidado para que non nos pillara un vehículo, porque antes pasaban coches, pois agora si é verdad que hai bancos onde antes non nos había, e hai unha fonte antes onde non había. Ante esta situación, o Concello recoñece que non descarta no futuro tomar medidas no caso de que as caídas sexan moi frecuentes. Din que non descartarían instalar unhas barandas, aínda que lembran que en moitos outros puntos de Vilagarcía, como en tantos outros concellos, hai zonas en barandas nas que non se rexistran incidentes. Si nos poñemos a eso, barandillas non temos na pasarela de Vista Alegre, no Río do Con, que é bastante máis peligroso que ese espacio, non temos no Peirao de pasaxeiros ao final, que tamén é bastante máis perigoso. Si é verdad, podemos ter un perigo incluso en calquera van con señales. Eu personalmente algunha vez me tropecei por ir despistado co móvil, que é bastante habitual, por desgracia ahora, contra unha farola. Bueno, tenemos que ter cuidado tamén, nos, as medidas cumples, non hai unha distancia de metros de caída ni nada. A reforma da Praza de Galicia tivo un custo de 181.000 euros.